Viveiro e toda a Mariña volverá a vibrar con metal, o punk e o hardcore no Resu, co patrocinio de 150.000 euros da Deputación. O presidente José Tomé e a alcaldesa María Loureiro asinaron un acordo que pon de manifesto o compromiso da institución provincial co Concello de Viveiro e co festival que, máis que música, trátase dunha celebración cultural relevante para a provincia de Lugo e o resto de Galicia. O Resu concorda co modelo de turismo polo que aposta a Deputación, vivir experiencias, gozar da música e compartir momentos únicos con xente de todo o mundo nun enclave espectacular como é a comarca da Mariña, sinalou José Tomé. 89 bandas subirán este ano aos escenarios do festival que terá lugar do 26 ao 29 de xuño en Viveiro. 60 delas estréanse este ano no Resu e outras 17 nunca actuaron en España.